aquí, os que estades dende a casa, informarvos que en Compostela chove cachón, pero imos ir ao roteiro, porque se alguén ainda quere chegar para as 6, Levadeiro. Neste momento sería Levadeiro. Temos a sorte de contar nesta segunda sesión da xornada, das terceiras xornadas, a da tarde, a sesión da tarde, con Xosé Manuel González Reboredo, darte as grazas en nome da SPG e da Cigansino por participar destas xornadas arredor do Seminario de Estudos Galegos, dicir que é catedrático numerario de institutos de ensino medio, neste momento está xubilado, é exdirector da sección de etnografía do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, tamén foi membro da ponencia de Antropoloxía Cultural do Consello da Cultura Galega, é correspondente da Real Academia Galega, é membro do Instituto de Estudos das Identidades do Museo do Pobo. Fixo moitas investigacións, participou de relatorios da organización de cursos arredor deste tema e hoxe ven aquí a falarnos da etnografía no Seminario de Estudos Galegos, orientación, resultados e suxestións e algo que para nós agardamos que sexa moi útil nas nosas aulas, que é como traballar ou que facer con estes materiais reunidos. Moitas grazas e nada. Bueno, boas tardes a todos. Escoitaseme ben ou non? Oye, se ve. Vale. En primeiro lugar, felicitarvos a vos, non por estar aquí escoitando a mí, sino por ter a valentía, a heroicidade de nun día como hoxe estar aquí. Eso é un pouco heroico, é o desexo de aprender para o ensino de maneira bastante heroica nun día como o de hoxe. Por tanto, felicidades por estar aquí. Bueno, xa a presentadora dixo algo de min, eu sí que fui un catedrático de antropoloxía. Eu son dos vellos catedráticos de institutos de enseñanza media, da prehistoria, casi. Aqueles, ao final, os últimos que quedábamos, chamámonos os catedráticos de pata negra. Chamámonos así, os catedráticos de pata negra. Bueno, despois fun moitas outras cosas que xa dixo, traballei como etnógrafo en varias institucións, sigo colaborando ainda hoxe, a pesar de mis 77 anos, sigo colaborando no Museo do Pobo Galego, que fun patrón fundador do Museo do Pobo Galego, levei varias responsabilidades no Museo do Pobo Galego e agora estou colaborando nunha sección do Instituto de Estudos Galegos que se chama Instituto de Estudos das Identidades, onde temos entre todas cosas o APOI, que o consultaredes moitos de vos, supoño que consultaredes o APOI, porque hai moitas cousas colgadas aí no APOI que se poden consultar en internet, non hai máis que buscar Museo do Pobo Galego, APOI e xa está, non? Incluso moitas fichas que teño o honor de telas feito. Ben, a mí invitaronme a estas xornadas porque dediqueime durante moitos anos, entre outras cousas, a estudiar a historia dos estudios antropolóxicos en Galicia. E teño publicados un montón de publicacións sobre ese tema, non só en Galicia, sino tamén fora de Galicia. Entón, é a razón de que eu este aquí. Non sei se vos pasaron os materiais que mandei eu. Colgámolos na rede e imos pasar despois unha bibliografía sobre... Hai dúas bibliografías, máis ou menos, e este texto sobre... A veces, moitos de vos conoceredes ben o tema, por tanto non vou descubrir nada novo, pero sabedes que a veces se usan unha serie de termos como son folclore, etnografía, etnoloxía, antropoloxía cultural, antropoloxía social. É moi difícil establecer unha diferencia entre unhas cousas e outras. Eu chamolles a todas en conxunto ciencias antropolóxicas. O que pasa é que teñen distintas orientacións. O folclore naceu en Europa no século XIX para recoller aquelas tradicións que conservaban as clases populares de Europa. Tradicións normalmente de orais. Sin embargo, a etnografía dedicouse máis ao principio e despois tamén aos povos extraeuropeos. É o que os alemáns distinguiran entre Volkskunde, que o saber do povo alemán, e Volkerskunde, o saber dos povos, de outros povos que non son nin alemáns nin europeos, os indígenas de África, de América, de Oceanía, de onde seña. Bueno, este esquema lo repartirán entre todos vos e aquí explica un pouco
creo que non está todo ben explicado que a mí me gustaría, a diferencia de todos estos termos, porque os vou usar ao longo da miña exposición de unha maneira indistinta a veces, ou distinguindo matices, nada máis. O que é etnografía, o que é folclore, o que é etnoloxía, o que é antropoloxía social e cultural e o que é antropoloxía. Ainda que a veces confúndense por razóns puramente, ou mantéñense por razóns puramente de competencia académica. De competencia académica, eu recordo unha vez que estuve en un tribunal de tese de doutoramento na Universidade Complutense de Madrid, que estuve en un departamento da Facultade de Filosofía que era etnoloxía. E eu dixen, oye, por que non lle cambiades o nome a antropoloxía social e cultural? Que total é o mesmo, casi. E eu, non, porque é que están os de socioloxía, que tamén teñen antropoloxía social, e entón nos invaden os de socioloxía o noso departamento. Entón, hai que conservar o nome de etnoloxía para distinguirnos deles. O sea, unha pura cuestión de competencia entre departamentos académicos, ¿no? Que se correra un nome ou outro nome, ¿no? Eso é un exemplo claro de que a veces son termos usados como armas para certas cuestións de competencias intrauniversitarias que non teñen nada que ver ca ciencia, que se ponen a outras razóns. Ben, fago esta pequena explicación nada máis para que saber o problema que é ese. Eu, e xa paso a tocar o tema de os seminarios de estudios galegos. Eu antes, sempre que falo do Seminario de Estudios Galegos, recordo unha cousa moi elemental, que casi todo o mundo sabe, pero que convén recordar. O Seminario de Estudios Galegos hai que incluílo todo un ciclo que se dá entre 1916 e 1923, no que nacen unha serie de fenómenos que conducen a unha nova forma de entender Galiza, a unha nova forma de definir Galiza e a unha nova forma de afirmar Galiza. Hai eses tres escalóns que conocedes todos son, primeiro, as Hermandades da Fala, a partir de 1916, despois a aparición da revista Nós e a Xeración Nós, 1920, e despois os Seminarios de Estudios Galegos, 1923. Os Seminarios de Estudios Galegos que se vai a encargar, digamos, dos saberes científicos, non só das ciencias sociais, ou da lingüística, senón tamén das ciencias da natureza. De feito, houve unha sección de ciencias e houve unha serie de científicos que colaboraron cos seminarios de estudios galegos, científicos desos científicos de ciencias duras que se chaman vulgarmente, non? Hai unha serie de científicos que colaboraron. Pero, claro, o grosso do seminario non. O grosso do seminario era xente do mundo da literatura, da lingua, da arte, da historia, da etnografía. E aí é onde me parou da arqueoloxía, pero eu parareime na etnografía, porque a etnografía xugou un papel moi importante no Seminario de Estudios Galegos. Hai un antropólogo norteamericano que xa hai anos dedicouse a estudiar a historia dos estudos antropolóxicos en todo o mundo. E el distinguiu tres tipos de estudos que se fixeron entre o século XIX e a primeira mitade do XX, ou as primeiras décadas do XX. O primeiro é a antropoloxía do imperio, aquelas antropoloxías que se fixeron desenvolvéndose á sombra do desenrolo dos imperios coloniais que crecen dunha maneira intensísima, sobre todo en África, en Asia, no século XIX. É a antropoloxía do imperio, feita moitas veces por empregados coloniais, feita moitas veces incluso por misioneiros a veces, feita moitas veces por xente europea que vai a eses países e dunha maneira e de outra descubre novas culturas, novos povos, pero que pon os seus coñecementos un pouco ao servicio do imperio. O servicio do imperio. Depois hai un segundo tipo de antropoloxía que distingue el, que é a antropoloxía da nation building, a construcción da nación, da construcción das nacións. Que esa é unha antropoloxía en certa medida non só europea, se dá tamén no desenrolo dos nacionalismos en África, por exemplo, ou en Asia, pero hai ese segundo tipo de antropoloxía, que é a antropoloxía da construcción nacional, que se dá tamén dentro de Europa, cando nacen unha serie de nacionalismos dentro de Europa. Aquí na Península Ibérica teríamos o caso típico do nacionalismo catalán, do nacionalismo vasco, do nacionalismo galego, e, bueno, e en menor medida outros. Hai tamén un certo nacionalismo andaluz, ainda que quedou medio abortado, e algúns outros, pero eses serían os máis así conhecidos. Ademais, digo, polo orden de importancia que teñen. O máis importante o catalán, sigue o vasco, e despois xa máis a cola o nacionalismo galego. E toda unha serie de estudios que se centran en
buscar o feito diferencial deses distintos povos, tratar de resaltar eses feitos diferenciais buscando no povo datos que xustifiquen eso, ou datos que reforcen eso. Hai que ter en conta que cando se fala de pobo nestes casos, cando os etnógrafos dos seminarios galegos, cando os etnógrafos cataláns, os vascos, incluso unha etnografía do pobo español, que tamén o hai, porque tamén hai un nacionalismo español, non hai que olvidarse disso, non hai que esquecer eso tamén, un nacionalismo do pobo español. Cando se fala de todo eso, hai que decir que entenden eles por pobo, e como entenderon eles por pobo os membros dos seminarios galegos. Igual que outros máis, poño o exemplo dos seminarios galegos, igual que moitos outros. Pois realmente entenderon por pobo aquel pobo que eles consideraban que conservaba máis as esencias do feito diferencial galego. Quen eran? Eran os mariñeiros, os labregos, sobre todo os labregos, que eran os máis numerosos, os artesáns, que conservaban unha tradición oral, unha serie de costumbres, de lendas, de maneiras de traballar a terra, de instrumentos de apeiros de labranza, de tipos de construcción, como poden ser os hórreos, etcétera, etcétera, que todos eles marcaban unha identidade galega, servían para ser usados como armas para unha identidade galega. Por suposto, o proletariado urbano non formaba parte dese pobo, non era pobo galego propiamente dito, porque o proletariado urbano xa seguían as modas de unha sociedade tecnoindustrial, xa un pouco alonxadas deso. Tampouco era, por suposto, pobo galego auténtico, pois a burguesía, aínda que curiosamente todos os etnógrafos dos seminarios galegos procedían da burguesía, da pequena burguesía e mediana burguesía intelectual, pero tampouco para eles era referente seguro. O que era referente a ese outro pobo. Entón, o que facían era poñerse a estudiar eso que para eles era o pobo auténtico. É o que van a estudiar eles. Non é un fenómeno único aquí, nin tampouco eles son os que crean, os seminarios galegos crea esa corrente, non? Xa desde o século XIX, en movimentos que non eran estrictamente nacionalistas, pois danse fenómenos dese tipo. Eu vou poñer uns exemplos así que foron antecedentes da etnografía que fan os nosos etnógrafos dos seminarios galegos, como de outros sitios, outros etnógrafos de outros sitios. Poño un exemplo concreto, por el caso de o folclore. A palabra folclore nace para que? Pois nace para estudiar eso, igual que os etnógrafos da Nation Building, etnógrafos do Imperio, os etnógrafos que non eran nacionalistas, estudian pois os negros de África, os de Asia, os povos primitivos de Asia, de Oceanía, etc. Bueno, pois aquí temos ese pobo auténtico que conserva as tradicións e o folclore nace para estudiar esas tradicións. O sea, un gran etnógrafo francés folclorista, Arnold van Gennep, dixo que o folclore era a etnografía das capas populares da poboación europea. Era o equivalente da etnografía en outros lados, era aquí o folclore. Nace a palabra a mediados do século XIX, todo iso é unha cousa ben sabida, a crea un señor que se chamaba Ambrose Merton, que firmou co pseudónimo Ambrose Merton unha carta no The Athenaeum, unha revista inglesa, e usa unha palabra de cuño inglés, folclore, para definir o saber do pobo. Ben, aquí en Galicia, por exemplo, esos estudios empezan moito antes dos seminarios galegos. Xa no século XIX temos o caso de investigadores que, por exemplo, Rodríguez López, que estudia a medicina popular, aínda que para criticala, era un médico. Temos o caso de algúns xuristas que estudian costumes populares, como García Ramos ou Nicolás Tenorio, que era un andaluz que fixo un traballo precioso sobre a zona do Bolo, mentras estuvo de xuíz no Bolo a principios do século XX. Temos o caso, sobre todo, outro caso que é a creación da sociedade El Folclore Gallego. El Folclore Gallego nace en 1883, se a memoria non me falla, en Santiago, e sigue unha pauta marcada por Machado y Álvarez. Machado y Álvarez era un señor de Sevilla que conoce a Folklore Society de Londres, que se emociona cos estudios de folclore e decide implantar os estudios de folclore en España, seguindo o modelo inglés.
segundo modelo da Folklore Society de Londres. Pero Machado y Álvarez era, perdón por este rollo, pero é unha cousa que a mí me interesou moito. Machado y Álvarez era fillo de Machado Núñez. Quen era Machado Núñez? Era un profesor que foi profesor de medicina e de ciencias, catedrático de universidade, e foi un dos introductores do darwinismo en España. O pai dele. O pai dele era sevillano, mellor dito gaditano, pero afincado en Sevilla. Pero a primeira cátedra que gana en Santiago de Compostela. E ven aquí. Está un ano nada máis en Santiago. Pero mentre está un ano aquí, nace aquí o seu fillo, Machado y Álvarez, o creador do folclore español. Por tanto, Machado y Álvarez, que é o inventor do folclore en España, das estudios de folclore en España, é andaluz de cultura, andaluz de crianza, andaluz de contexto cultural, pero natural de Santiago. Foi bautizado na iglesia de Santa María Salomé de Santiago. Eu anduve buscando e encontrei a súa partida de nacemento e publiquei do creador do folclore español. Bueno, Machado y Álvarez ponse en contacto con galegos, como Murguía, por exemplo, o marido de Rosalía. Murguía saluda un artigo precioso, saluda a chegada dos estudios de folclore, pero despois Murguía non se suma a esa empresa, por razóns que me levaría moito a estudiar, analizar, non é o tema central. Entón, Machado y Álvarez recurre á condesa de Pardo Bazán. A condesa de Pardo Bazán mobiliza unha serie de persoas na Coruña e crean a Sociedade del Folclore Gallego, que fai, entre outras cousas, un primeiro cuestionario de folclore para pasar por Galicia adiante, que foi traducido ao galego e publicado hai poucos anos na colección Alicerces do Museo do Pobo Galego. Aí o teñen ustedes disponibles se o queren consultar. Ben, así nacen aquí os estudios de folclore, non me paro máis no asunto, e xa chegamos ao século XX e chegamos á creación do Seminario de Estudios Galegos. O Seminario de Estudios Galegos recolle toda esta herencia do pasado. Forman unha sección dentro do seminario que se chama a sección de etnografía e folclore dentro do Seminario de Estudios Galegos, que reúne unha serie de personaxes, eu chamei no meu escrito chamei unha escola de folcloristas, aínda que non é escola por crear novas teorías, non son moi novedosos a hora de crear nova teoría antropolóxica, non? Copian moito, e poñeis despois un exemplo de como Risco fusila moito de outros, non? Pero non é original en ese sentido. Pero sí crean unha escola no sentido de traballar en conxunto e de buscar toda ese feito diferencial galego que os encadra dentro desa corrente da antropoloxía da nation building, podíamos decir. Pero, ademais, o Seminario de Estudios Galegos vai adoptar hereda do pasado, por exemplo, o celtismo. O celtismo que vai ser moi recollido por Risco. Risco publica na revista Nós un artigo Galicia Céltica, incluso un pouco antes de crearse o Seminario de Estudios Galegos, onde defende o celtismo a ultranza, de que a alma galega é unha alma celta. Ele era moi herdeiro da tradición, era un idealista. Risco era idealista, non era materialista. Era idealista e recollía toda a tradición do romanticismo, do herderiano, do Folksgeist, do espírito ou alma do povo, por exemplo. Pensa que a alma do povo galego é unha alma céltica, que os celtas foron os que marcaron o selo no povo galego. Non vou discutir eso. Hai moita xente que estudiou os celtas recentemente. Se eu recomendara un artigo sobre os celtas en Galicia, recomendaría ao do meu bon amigo e compañeiro de aventuras, a veces antropolóxicas, Francisco Calo Lourido, que publicou un interesante libro sobre os celtas, editado por Edicións Xerais de Galicia hai poucos anos, un libro bastante desmitificador, moi de combate, podríamos decir, como son todas as obras de Calo Lourido, pero onde trata de poñer os celtas un pouco no seu sitio, que non é un sitio tan en pedestal tan alto como colocan outros, non? Os colocan outros. E Risco recolle eso. Non teñen ustedes máis que ler traballos de Risco, bueno, aparte dese Galicia Céltica, publicada nun dos primeiros números da revista Nós, onde defende aí o celtismo, a alma galega como alma celta, pero hai que ter en conta que Risco tamén era un home que era un católico fervente, como casi todos os etnógrafos dos seminarios galegos, eran casi todos católicos, era raro que non o eran. Don Antonio Fraguas era un católico fervente, Risco era un católico fervente, un que era máis ben arqueólogo e historiador, pero que tiña algo
de etnógrafo tamén, como era Florentino López Cuevillas, por exemplo, Filgueira Valverde era outro católico fervente, eran todos católicos, eran todos, eu sempre gasto esa broma, decir, todos mexaban agua bendita, un pouco, entonces, como católico fervente non podía quedarse solo en eso, por eso, noutros traballos, eu analizo en varios traballos meus, como Risco fala de outras cousas, como non se pode, Risco sabe que non debe de caer nun racismo excesivo, ainda que a veces, como dice o profesor Xusto Veramendi cando escribe sobre él, dice que a veces tiña os seus desafogos racistas, non? Así pequenos desafogos racistas, pero non queren un racismo entero, porque o seu convicción católica impide chegar a un racismo radical. Non é racista, por tanto, en todo caso, usa un pouco a raza, pero usa a raza como usaban toda a xente da época. Hai un gran estudioso da historia da ciencia francés, Pichot, que ten dous libros moi interesantes, un se titula en francés, pero traduzco eu sobre a marcha, titúlase De la Biblia a Darwin e outro titúlase De Darwin a Hitler. Ten eses dous libros moi interesantes. E unha das cousas que dice é que en Europa de finais do século XIX e principios do XX, casi todo o mundo era dunha maneira ou de outra racista. E tanto os de dereitas como os de esquerdas. Estaba igual. A esquerda republicana francesa era tamén racista. Non hai que ler nada menos que a un presidente da Terceira República Francesa decir, falando das colonias francesas, decir, nós os franceses vamos aí porque son os povos ignorantes, atrasados, non saben nada, son os pobres, son os burros, e temos que ir aí porque temos que cumprir a sagrada misión de civilizalos. E iso non o dice un imperialista, dice un presidente dunha república francesa. Por tanto, todos tiñan algo de tinte racista nesa época, o racialista, por lo menos. Non racista. Bueno, por Risco tamén ten algunhas arreitadas desas, pero non pode admitir de todo un racismo radical. Por iso moitas veces saca outras cousas a reducir. Por exemplo, se leen ustedes un traballo moi interesante que eu cito na bibliografía que lles pasei, un traballo que sobre ensayo para un estudio da literatura popular galega, aí fala, por un lado, do celtismo de Galicia, de que a literatura popular galega reflexión a alma celta, tal, dice, pero tamén, engade, pero tamén o home galego é un homo infimae latinitatis. Infimae latinitatis. Un homo da ínfima latinidade, é dicir, dese mundo que vai entre o final do Imperio Romano e a Edade Media, cando se consolida unha Galicia cristiana. Cando tamén descubre esa outra faceta da nosa personalidade galega, que ele non quere olvidar, e non olvidará ao longo da súa vida, sin lugar a dúdas. Ben, esas son algunhas ideas que desenrola o Seminario de Estudos Galegos desde o punto de vista teórico. Unha Galicia céltica, pero con eses matices, unha Galicia cunha personalidade propia a través da súa cultura popular, chamémoslle, por tanto, unha Galicia cunha orixinalidade propia. Para eles, non entro no nacionalismo como teoría nacionalista, para iso xa estudiou o tema super ben o amigo Xusto Veramendi, pero sí, non é etnografía nada máis, pero sí hai que decir que desde o punto de vista teórico antropolóxico, eles van a ser influídos polo evolucionismo do século XIX. Na antropoloxía do século XIX hai un período claramente evolucionista. Algúns dos grandes antropólogos do século XIX, por exemplo, o americano Norman Morgan, por poñer un exemplo, ou, por exemplo, o británico Taylor, os dous tratan de reconstruir a través dos datos que recollen de povos de todo o mundo, reconstruir os estadios polo que pasou a humanidade, os estadios da evolución da humanidade. E, por exemplo, Morgan, no seu famoso libro A sociedade primitiva, distingue tres niveis de evolutivos na humanidade, tres grandes niveis, o nivel de salvaxismo, despois o nivel de barbarie e despois, por último, o nivel de civilización. E uns povos quedaron anclados no salvaxismo, e chegan a nós todavía en estado salvaxe, outros pasaron xa ao estadio de barbarismo, de barbarie, e outros chegaron ao estadio de civilización. E dentro do estadio de civilización, a máximo nivel, o máximo exponente, é a civilización occidental europea, que a colocan sempre a cabeza de toda a humanidade. Ese é o esquema elemental de todos estes evolucionistas do século XIX. E ese evolucionismo
crea unha serie de cousas. Dice, bueno, por qué? Por que entonces dentro desta sociedade así que avanza cara a industria, cara ao gran capital, cara a vida urbana, cara a novas formas de pensar e de sentir e de vivir e de festexar, etc. Por que quedan cousas raras como antiguas, como tal? Entón, se inventa a idea de supervivencia. Non, é que ainda nas sociedades primitivas que fixeron, que quedaron ancladas en eso, algunhas non evolucionaron suficiente, quedaron ancladas no salvaxismo, outras evolucionaron un poquinho máis, pasaron á barbarie, pero non pasaron de aí, e outras xa chegaron á civilización. Pero que pasa en Europa? Pois en Europa pasa o mesmo. Nas camadas populares de Europa quedaron restos, supervivencias de estadios máis primitivos de civilización. É as supervivencias, a teoría das supervivencias. Unha teoría que aínda sigue, en certa medida, vixente na mente de moitos investigadores nos nosos días. E aínda hoxe leemos estudios antropolóxicos que falan de como certas prácticas que fan os nosos campesiños nas romerías, que son restos de vellos cultos pagáns, de culto ás augas, ou de culto aos montes, etc. Cousa que eu nego continuamente. O que fan eses campesiños é religión cristiana pura e dura, o que pasa en estilo popular. Non teñen nada de paganismo. Si hai unha cousa, e é o que decía un antropólogo alemán do século XIX, que é Bastián, que decía que o que hai en toda a humanidade non hai probablemente supervivencias, o que hai é que certas cousas elementais, o que decía unhas elementargedanken, uns pensamentos elementais, poden aparecer en calqueira circunstancia, en calqueira momento da historia da humanidade e en calqueira contexto de civilización. Por exemplo, o uso da auga, a auga como purificadora, eso aparece en todas as culturas e en todas as civilizacións, en calqueira momento, é unha idea elemental. Non é nin cristiana, nin pagana, nin hinduista, nin budista, é unha idea elemental da auga como purificación. E iso pode aparecer en calqueira religión. É dicir, non, aquí como practican estes paisanos galegos, como practican tal cousa de auga, eso xa é un bello culto cristianismo puro e duro. O que pasa é que cristianismo puro e duro aplicado a unhas prácticas populares en Galicia. E a mellor non se practican noutra parte, pero non dá máis. Eso é cristianismo. Bueno, esa é a miña teoría. Despois, que outros que defendan outra, a la eles. Esa é a miña teoría. Ben, pois en este exemplo para distinguir as cousas, non? Un pouco. Bueno, pois aí nace a supervivencia. Entón, os homes dos hemisferios galegos asimilan os das supervivencias. Asimilan que moitas cousas son restos do pasado remoto, dos povos incluso precristianos de Galicia, que chegan a través desas lendas ou desas prácticas, chegan aos nosos días. Un exemplo. Home, non teñen ustedes máis que ler un artigo publicado que está citado na bibliografía que eu lles paso a todos, un artigo de Cuevillas e Bouzabrei, titulado Os extrimios, os xefes e a opcionatría. Un traballo amplio, publicado en arquivos dos seminarios galegos, onde eles tratan de demostrar, apoiándose en certas teorías do celtismo, por exemplo, en Pedro Bosch Gimpera, un gran arqueólogo alemán que estableceu unha teoría sobre as invasións célticas na Península Ibérica. Eran teorías invasionistas, hoxe moi pouco aceptadas por os arqueólogos, pero daquela moi en vixencia. Recollendo todo eso, parten da idea de que hai unhos bellos trazos de cultura que van desde a prehistoria hasta os nosos días e, ademais, dentro deses trazos encontran que hai restos sempre de un culto a serpe, dunha especie de religión onde a serpe supón en esa religión un símbolo importante. E iso se dá desde restos arqueolóxicos da nosa prehistoria ata lendas de serpes que contan os campesiños dos nosos días. Aí teñen ustedes un exemplo claro de como hai un desexo de ver que o presente conserva en memoria unha memoria de cousas moi antigas, moi do pasado. A teoría é discutible, se logo un antropólogo funcionalista, destes que falei un pouco, se me queda tempo despois, bueno, ainda 20 minutos. Vale, de acordo. Vou tratar de resumir para despois. Un exemplo é un antropólogo funcionalista, como pode ser Malinowski, como pode ser Clyde Brown, por exemplo, ou máis tarde Evans Pritchard, negaría todo eso.
Eles parten da idea de que as cousas solamente existen se funcionan. Cando non funcionan non existen, e iso de supervivencias, de manter fósiles do pasado, que para eles é unha tontería. Os fósiles non existen. Se sigue funcionando unha cousa é porque funciona, e o que hai que ver é como funciona hoxe, non como funcionaba hai 2000 anos. Non? É unha cousa, non hai, é moi diferente unha postura que a outra. Non? A visión é distinta, pero bueno, eles tiñan esa visión, tiñan a visión de que había supervivencias nesto. Por outra parte, o que lles leva a eso é a practicar unha etnografía historicista, evidentemente, moi historicista, sempre pensando que hai que tratar de explicar eso buscando as súas raíces no pasado, buscando esa lenda, ese conto, esa cantiga, buscando as raíces no pasado. Unhas raíces no pasado, ademais nun pasado que autentifique todavía máis o feito diferencial galego. Esa é unha idea principal entre eles tamén. Hai exemplos de moitos que citarei despois son os cantos de pasado, pero iso é máis ou menos o que eles pensaban. O que pensaban os que maiormente pensaban. ¿No? Maiormente pensaban. Risco era o gran creador teórico, despois outros eran máis seguidores. Outros, por exemplo, Filgueira, que publica un traballo precioso, cuya lectura eu recomendaría ainda hoxe, a pesar de que hai traballos posteriores que o superaron. Filgueira e Valverde publican arquivos dos seminarios galegos un traballo sobre a festa dos Mallos en Pontevedra. E aí tamén fai o mesmo. Como hai o árbol de maio, os árboles de maio, pois aí bota mao do pasado e bota man dun etnólogo alemán, o etnólogo e historiador das religións alemán, para demostrar que hai restos aí dun bello culto árbol, dun culto prehistórico do árbol. Aí teñen outro exemplo de Filgueira que tamén bota man do pasado para explicar o presente, o pasado remoto, ademais. Podría poñer moitos máis exemplos, pero o que sí me gustaría é pasar a outro apartado rapidamente, xa non a falar de tanta teoría, baixar un pouco a realidade. Como practican etnografía eles? Que maneira de facer etnografía teñen eles? Ben, eu diría, en primeiro lugar, que hoxe en día todos os etnógrafos estamos de acordo, máis ou menos, en que a etnografía hai que facela facendo o traballo de campo. Ir ao campo, ir ali, estar ali, falar ca xente, tomar contacto ca xente, tratar de ver como a xente explica as cousas, non como nos as vemos, sino como as ven eles, desde o punto de vista deles, tratar de recoller os datos con a maior fidelidade posible, eso é traballo de campo, se chama eso. A etnografía, para hacer etnógrafo hai que fazer traballo de campo. Despois, ese traballo de campo se pode complementar con datos históricos, se pode complementar con datos documentais, se pode complementar con outros datos, pero o traballo de campo é fundamental. Non se pode ser etnógrafo se non se fai traballo de campo. Eu si puxe neste curso unha fotografía que poden ver todos ustedes miña, cando me pediron unha fotografía miña, puxen unha fotografía, poden vela, unha fotografía, sí, unha fotografía onde estou facendo o traballo de campo, estou dialogando co que facía de Capitán Mouro, a representación de mouros e cristiáns da retorta en Laza. E falando como etnógrafo e tomando notas del. Esa fotografía, pero este creo que está aí, non? Bueno, pois aí, iso é o que ten que ser un etnógrafo, ser traballador de campo. Eu ainda coxo de todos os meus anos, coxo e vello, ainda vou a veces a facer traballo de campo, porque senón non me salen as cousas, non me salen as contas. Senón toda a pura teoría se perde un pouco. Ben, pois eles fixeron algo de traballo de campo, sí, señor. Fixeron traballo de campo, recolleron datos directamente. A veces recurrían a unha cousa, a recoller datos da zona onde eran eres naturais. Zona que coñecían, zona que podían falar ca xente, zona na que pasaban temporadas máis ou menos longas, a veces algúns vivían todo o ano nesa zona, e recollían datos da mesma zona onde vivían e lles era máis cómodo, era por comodidade. Casi todos hai que ter en conta dúas cousas. Primeiro, que non se dedicaban só a etnografía, dedicaban a outras actividades. E, en segundo lugar, que non todos comían da etnografía. Tiñan que traballar noutras cosas para comer. Risco era profesor da Escola Normal de Ourense, por poñer un exemplo. Fraguas foi profesor no Instituto da Estrada, despois nun colexio privado de Santiago e despois catedrático no Instituto de Lugo, onde eu tuve a honra de ser alumno dele. E despois profesor catedrático no Instituto de Santiago. Tiñan que traballar noutras cousas para poder vivir e entonces non podían estar sempre no campo facendo etnografía de campo. Entón iban cando podían, pero cando podían iban e recollían datos de campo directamente. Outras veces o que facían era facer estudios en equipo.
Entón, nacen unha cousa que é unha gran novedade en Galicia, unha gran novedade sobre os estudios galegos, que eran os estudios de comarca por equipos multidisciplinares. Os estudios galegos deciden ir a unha zona, esa comarca de Galicia, estudiarla a fondo desde distintos puntos de vista, desde o punto de vista histórico, desde o punto de vista etnográfico, desde o punto de vista folclórico, desde o punto de vista xeográfico, desde o punto de vista literario incluso, etc. Estudiaron en todos os puntos de vista. Fixeron algunhas xornadas como Terra de Deza, por exemplo, que non chegou a publicarse, publicaronse cousas soltas, pero non chegou a publicarse, pero sí fixeron unha que sí se publicou completa, que é Terra de Melide. Terra de Melide, que se publicou en 1933, está citada na bibliografía que teñen todos ustedes aí a mão, ¿no? E aí se ve onde a etnografía ocupa un lugar importantísimo, é a maior apartado da obra está dedicado á etnografía, pero tamén ten historia, tamén ten arqueoloxía, ten outras cousas, que é Terra de Melide. É unha fonte de información moi importante sobre esta maneira de facer. Despois fizeron outras monografías máis pequenas dunha zona, por exemplo, Parroquia de Velle, outro traballo moi interesante feito por Cuevillas, Hermida, Lorenzo Fernández, Xaquín, que é unha parroquia de cerca de Ourense. É un traballo moi interesante tamén. Tamén son estudios de localidade, máis concretos. E depois fixeron cousas do máis diverso que non se pode imaginar. A veces simplemente recordo un dato concreto, entre outros que se me ven á memoria. En Fraguas, por exemplo, hai un momento xa despois da Guerra Civil que escribe un pequeno traballo sobre o entroido da Ulla, sobre o entroido dos generais, este que hai entre o sur, desde torno a Ulla, desde o sur de Santiago hasta a Estrada e hasta Vila de Cruces, etc. E eu falei con Fraguas, porque eu traballei moito, aparte de ser alumno dele en Lugo, aquí moitos anos colaborei con el no Museo do Pobo Galego, colaborei no Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, colaborei na Sociedade Económica de Amigos do País da cidade de Santiago, tamén, perdón, teño a gorxa un pouco fastidiada. En definitiva, como recolleu eses datos? Foi el a ver o entroido da Ulla? Non, e non puxo os pés nunca seguindo unha comparsa de entroido da Ulla, nunca. Tiña unha muchacha na casa que viñalles a facer a comida, e viñalles a lavar os platos, e viñalles a facer as camas á casa, e era desa zona, e ele empezou a tirar da lingua, e a criada empezou a contar, e ele empezou a tomar nota, e publicou un articuliño sobre ese tema. E a veces, conseguindo datos así, pois dun amigo, de unha criada, de que se llama, moitos folcloristas europeos fixeron o mesmo, os irmáns Grimm, os famosos irmáns Grimm, recollendo contos populares, moitas veces acudiron as criadas que tiñan para recoller contos populares das zonas onde eran as criadas. É unha cousa curiosa, pero se repite a veces. Outras veces eran amigos que lles pasaban os datos. Ese é o seu método de traballo, un traballo de método moi diverso, propio de homes que non podían dedicar todo o seu tempo a etnografía e que iban apañando datos pois como podían. Hai algunha outra cuestión que me gustaría a mí aclarar. E é que a cuestión de antropoloxía, que era para eles o que estudiaban? Bueno, para eles o que estudiaban era, claramente, eles chamabanlle etnografía ou folclore. E distinguían de dúas maneiras. É unha maneira que eu non aplicaría, pero que se aplicaron eles, igual que aplicaron outros etnógrafos de outros sitios. Que a etnografía era máis ben a cultura material. O estudio da vivenda popular, o estudio dos hórreos, o estudio dos muiños, o estudio dos apeiros de labranza, etc. Todo eso era cultura material, era etnografía. E o folclore que era? A cultura que eles chamaban espiritual, entre comillas, que era pois, as lendas, os contos, as cantigas, a música popular, as crenzas, os refráns. Entón, a cultura espiritual era folclore. Menos ao final, porque ao final Risco renegou. O ver que empezaban a hacer ese folclorismo que denigraba e degradaba a palabra folclore, pois ele pronunciou a palabra folclore, pero pasou a chamar cultura espiritual, que máis ou menos é o mesmo.
a antropoloxía, a palabra perdón, agora xa está empezando a fallar. A palabra antropoloxía, bueno, a palabra etnoloxía aparece a veces, pero pouco. E a palabra antropoloxía aparece, pero non aparece no sentido que temos hoxe da antropoloxía social e cultural. Para eles, o que era antropoloxía física. O que era antropoloxía física. É dicir, o estudio físico do ser humano. Hai un etnólogo alemán de hai moitos anos, Tidmer, que distinguía dous aspectos do home. O home como homínido, sería a parte física do ser humano, e o home como humánido, o home como portador de cultura. Bueno, pois, seguimos esta división. Para os homes dos seminarios galegos, a antropoloxía era o estudio do home como homínido, o estudio físico do home. É dicir, o estudio que daquela se chamaba das razas humanas. Pois cos estudios de xenética, todo eso está moi polo aire, non? Pero daquelas razas humanas. Fixeron eles algo deso, fixeron algo de antropoloxía física. Ningún deles era antropólogo físico, ningún deles tiña conocemento de antropoloxía física a fondo. Non sabían ni siquiera manexar ben os materiais para medir os cráneos e saber se un era dolicocéfalo ou braquicéfalo. Non sabían ben aplicar os criterios do color do iris do ollo para distinguir ollos máis claros e os máis duros de tal tipo, ollos de tal outro tipo. Non distinguían tampouco, non tiñan tampouco manexo hábil dos parámetros para distinguir sobre o color e as características do pelo. Non eran expertos neso, non eran técnicos neso. Sin embargo, sí que hai de decir dúas cousas así moi esporádicas. Primeiro, nunha das memorias da sección de etnografía e folclore do seminario, falan de antropoloxía física. Falan de antropoloxía física porque dicen que na sección está empezando a haber algún estudio dese tipo. É unha delusión así. E falan dun individuo. A ver se encontro por aquí o nome, que non é un dos típicos do seminario. Teño por aquí o nome deste personaxe. Aquí está. Modesto López Teijeiro, que aparece citado aquí dunha maneira illada. Modesto López Teijeiro, quen era? Xa hai o tempo, non? Bueno, en 5 minutos acabo. De 5 minutos acabo. 5 minutos acabo, non hai problema. Quen era este Modesto? Pois este Modesto era un señor que era empleado de banco. Tiña 20 e poucos anos, era empleado de banco en Ourense. Era aficionado á antropoloxía física e decidiu facer un estudio de antropoloxía física na zona do Ribeiro de Ourense, collendo cerca dun 100 de individuos e tomando as medidas do cráneo, a estatura, o color da pel, os ollos, etc. E publicou uns traballos en Nós, 2 traballiños en Nós, publicou. 2 traballos nos que saca as súas conclusións, que eran conclusións bastante exactas. O sea, o tío non era un antropólogo profesional, físico profesional, pero sabía ben de que falaba. O sea, dominaba certamente certas técnicas para facer ese estudio. Bueno, o curioso é que fai ese estudio e chega a unha conclusión. Chega a conclusión de que a población do Ribeiro non é de ninguna raza determinada. Esa é a conclusión a que chega. Que hai elementos que son, bueno, máis así, máis loiros, tal, e outros que son máis morenos, predominando os morenos, por suposto, sobre os loiros, tal. E ao final non chega a ninguna conclusión de que non se pode dar unha definición de raza definitiva para a población do Ribeiro. E, ademais, incluso fai unha manifestación de antirracismo furibundo. Non hai que olvidar unha cousa. Hai que olvidar que ese señor, poucos anos despois, cando está na Guerra Civil, era membro do Partido Comunista e vai a ser fusilado polos sublevados de Franco. A morrer fusilado, non? Un comunista, home, non podía ser un racista así. E entón, hasta larga unha píldora tremenda, Unha píldora tremenda, dice, isto nada, dice, e pongo o exemplo, dice, hasta quita un gran personaxe alemán, dice, non tiña nada diario, era un mediterráneo puro e duro e tal, e por tanto non sei a que veñen esas historias dos racistas alemáns, esos contos que nos contan os racistas alemáns, métese directamente cos racistas alemáns.
Bueno, hai esta experiencia e hai outra experiencia moi curiosa que a fan en Parroquia de Velle, Cuevillas, Hermida Lorenzo. Eles tamén intentan tomar medidas que a xente de Velle empezan a distinguir os ollos claros dos oscuros, empezan a distinguir as cabezas máis cuadradas ou máis alargadas, empezan a distinguir a estatura, o color do pelo e tal. Pero pasa iso mesmo. Ao final chegan a unha conclusión e dicen, bueno, é que en realidad a xente da Parroquia de Velle, unha parroquia dos alrededores de Ourense, todos son mezclados. Hai unha minoría que son máis rubios e cos ollos máis claros. E hai unha maioría que son máis morenos e con pelo oscuro. Son mezclados, ya foron honrados en ese sentido. O sea, dixeron o que encontraban, non? Que non encontraban. Por tanto, de racismo físico, nada de nada. De racismo físico en absoluto, se pode decir. Sin embargo, falan moito de raza. Por qué? Porque na súa época, igual que en toda Europa, pero como en toda Europa, se partía de que as razas non eran solo un problema físico. Cada raza levaba acompañada unha serie de características anímicas. E o propio Risco fala diso. Fala diso cando nos fala de, por exemplo, de que fala, por exemplo, os asiáticos, por exemplo, os chinos, os japoneses, son povos pouco inventivos, pero moi constantes e capaces de copiar, incluso copiar mellorando. E dicen que, sin embargo, os europeos non, os europeos caracterizanse pola súa inteligencia. Os celtas, el ten moito interés nos celtas, os celtas caracterizanse pola súa memoria, dice. El distingue tres civilizacións, a civilización da vontade, que serían os asiáticos, e curiosamente mete no mismo caixón a uns totalmente distintos, que son os norteamericanos, que tamén eran, dice, non, eses son a civilización da vontade. Depois hai a civilización da inteligencia, que son os europeos, e depois hai a civilización da a vontade, os asiáticos, os europeos a inteligencia, e os celtas son os únicos que conservan a civilización da memoria. Que conservamos a civilización da memoria, porque se atribuía a ascendencia, que os galegos de espírito celta, ou de ánima celta. Bueno, como ven ustedes, non eran ningún racistas radicais, non se pode chamar racistas. Hai un antropólogo que conozco eu, amigo meu, galego, pero ainda que vive fora de Galicia, que lle chamou a Murguía e a Risco racistas. E eu dixe, oi, mira, amigo Mandiames, non te pases, unha cousa é que falen de raza, porque era a moda na época estaba usar esa palabra raza, e outra cousa que llaman racistas no sentido profundo da palabra, que non o era. Eso sí, usaban a raza como un arma, pero un arma por qué? Pois un arma que era, eles consideraban que realmente o pobo galego era o pobo original, que tiña unha identidade propia, que tiña había unha forma de ser galego específica de Galicia, pero que esa cultura propiamente galega, diferencial, ese feito diferencial galego, víase influído por unha cultura castellana imperial que avasallaba ese pobo. Entón, aí a raza está usada como? Non está usada como un arma de superioridade, está usada como un arma para equilibrar as cousas. Decir, bueno, nos vamos a equilibrar como? Vamos a equilibrar dicindo que si nós temos isto, os castelanses que nos impuxeron o seu poder desde fora, son isto outro. Si nós somos celtas, eles son iberos. É un arma de distinción, non un arma de superioridade racial, sino de distinción. E creo que hai que ter en contexto moito. Xa vou rematando, porque xa me queda pouco tempo, quedan algunhas cousas por no tinteiro, como sucede sempre nestes casos, pero quixera rematar dicindo outra cousa. A pesar de todo eso, non temos que pensar que eles están continuamente, cando escriben etnografía, que están pensando en construir unha nación galega. Non, eles tamén saben ser etnógrafos descriptivos, de describir as cousas sin tintes diferenciais ou non diferenciais. Entón, se ustedes leen moitos traballos deles, verán, por exemplo, leen ustedes o traballo de Fraguas publicado en Nós sobre o entroido nas terras do sur de Cotobade, podrán ver perfectamente como o que fai Fraguas é describir con moito detalle o entroido desa zona. Como era o entroido, cales eran compañeros dese entroido, cales eran os recorridos, cales eran as prácticas que se facían no entroido, cales eran as cánticas que se cantaban nese entroido, pero non fai teoría, limítase a ser un etnógrafo descriptivo do feito que ven.
Si leen ustedes moitos escritos de Risco, pasa o mesmo. Si leen ustedes moitos outros escritos, aquí Lorenzo Fernández, por poñer outro exemplo, si leen ustedes o texto del sobre, por exemplo, o Liño e Alá en Lobeira, que está publicado tamén en arquivos dos seminarios galegos, pois ese artigo, ese que describe como era que se traballaba o liño, como se traballaba lá, como se facían as reunións para reunións entre mozos e mozas para os fiadeiros, por exemplo, describe todo eso, pero non fai ninguna teoría nacionalista con eso, é un etnógrafo puro e duro nese caso, non? E nese sentido, a súa obra sigue tendo valor para sempre, porque pode un ser nacionalista ou ser non nacionalista, pero os datos etnográficos están aí, e os datos etnográficos están a disposición de todo aquel que os queira usar. En ese sentido, a súa etnografía é actual, ten valor na actualidade tamén. Unhas últimas cousas para puntualizar. Moitas veces temos unha descripción moi simplista do que sucedeu cos seminarios dos galegos. Os seminarios galegos desapareceron en 1936 e desapareceu todo. Aí desapareceu todo. Ven o franquismo que alonga a noite de pedra e aquí non pasa nada. Eu diría que non, desde o punto de vista etnográfico non. Estes homes, despois de 1936, seguiron facendo etnografía. E seguiron facendo etnografía igual que facían antes. Non cambiaron para nada. É toda a segunda etapa da historia da etnografía que eu señalei máis unha vez, que chega hasta os anos 70, hasta que empeza a antropoloxía social e cultural. Len usted o traballo máis completo, o resumo máis completo da etnografía dos seminarios galegos publicouse no ano 1962 por primeira vez, moitos anos despois de mortos os seminarios galegos. O tomo primeiro, no tomo de primeiro da Historia de Galicia de Otero Pedrallo, dirixida por Otero Pedrallo, publicada en Bos Aires en 1962, o apartado de Cultura Espiritual, escrito por Vicente Risco, que é un verdadeiro resumen do que era a etnografía dos seminarios galegos. O tomo segundo é a etnografía material a cultura material de Xaquín Lorenzo Fernández, tamén na mesma obra, o tomo segundo, no ano 62, por prohibicións despois. Si leen ustedes, por exemplo, por poñer outro exemplo, notas sobre a fiesta del carnaval en Galicia, que publica Vicente Risco en 1946, se a memoria non me falla, é un relato de etnografía exactamente igual co que facía Risco antes de 1936. E cando leen ustedes o traballo de Fraguas, por exemplo, sobre o traballo de Soca sobre a nomenclatura do carro galego, o de Fraguas, ou tamén sobre o entroido de Cotobade, publicado despois, sigue dicindo o mesmo que decía antes de 1936. Entón, esa escola non morreu en 1936, continuou despois, continuou por outros camiños e con outras limitacións, que eran as limitacións propias do réxime que rexía o país nesa época, pero seguiron facendo a mesma etnografía. Ben, xa remato. Na bibliografía que lles din, fago suxerencias dúas cousas. Primeiro, unha bibliografía xeral sobre o tema e, en segundo lugar, unhas consellos de lecturas. Eu xa sei que os profesores de ensino medio están abrasados pola exceso de burocracia e outras cousas que os apabulla. Teñen pouco tempo para ler cando debían ter moitísimo máis tempo para ler. E canto máis, mellor. Para dicirlle máis verdade a esos alumnos de non contarlles píldoras esquemáticas sobre a marcha. Pero, a pesar de todo, se algo poden ler, pois teñen estas bibliografías que eu pasei, onde teñen aí algunhas suxestións sobre estes temas, cada un pode lexir o que poda, ler o que poda, e se non, pois eu dixenlle o que me parecía que debía de decir, o que podemos agora é abrir uns minutos a que a xente pregunte algo se quere, ou comente algo se quere. Pois moitas grazas, Xosé Manuel. Non temos tamén a 30 e pico persoas conectadas na rede. Non sei se alguén levantou a man, se alguén aquí quere comentarlle algo. Sabemos que Xosé Manuel tamén está indo a algún centro, creo, ou que hai algunha docente que contacta contigo. Digo cando menos porque vin que Marga comentaba que... pensei que era tamén para este tema relacionado. Que ben. Pois non sei se alguén máis quere participar desde aquí.
recomendar ás persoas que estades na casa, lembrarvos que tedes que participar, visitar as diferentes ligazóns que aparecen para o roteiro, que as compañeras e os compañeiros que están aquí tamén van poder ver, que unha unidade didáctica realizada polo Concello de Santiago con textos de Xosé Antón González Serén e o deseño de Miguel Durán, que xestionou Emaos, que van ser as persoas que nos guíen por este percorrido agora ás 6. Tamén un roteiro virtual, entre comiñas, onde podemos ver un mapa do Seminario de Estudos Galegos, da súa pegada na cidade de Santiago. A carón desta hai moitos outros mapas de outras etapas e persoeiros e persoeiras da nosa lingua, literatura e historia. Vos tamén, as persoas que estamos aquí, ides poder ter acceso unha vez que vos enviemos a ligazón para descargar a unidade ou o que queirades facer, igual que acabamos de colgar xa o presi da profesora Patricia Arias, pero neste momento non funciona, non sei se é porque Patri o colgou para que vos accederades, que penso que non, igual collín eu mal a ligazón, pero sí que xa nos pasou a ligazón, non se pode entrar, pídenos que nos habilitemos, pero iso ímolo solucionar porque la ten outros presis abertos, entón ides poder tamén ver dende aí o material que recomendaba e descargar a carón de algunhas ligazóns que lle íamos pasando as compañeiras e os compañeiros, non pasamos moitas, pero algunhas sí, que estaban na casa, participando desde a casa. Para as persoas que están na casa tamén recordades que teñen que cubrir a avaliación. Un par de persoas comentaronnos pola rede que tiñan problemas para acceder, entón fixemos unha copia da primeira avaliación. Se non vos dá acceso á primeira, facedeo na segunda, é a mesma. Entón, pois deixalo por aí. E pola nosa banda, pois nada, darvos as grazas ás que estades aquí e ás que estades na casa, para non ser a nosa primeira experiencia entre o presencial e a rede, con algunha que por parte nosa, con algún que outro problema que vos acabamos ou molestia que vos acabamos ocasionando, pero que nos vai servir para mellorar e tamén para, bueno, para ver que vos parecen. E darlle as grazas a Xosé Manuel, a Carlos especialmente, por dedicarnos tamén este sábado, igual que todos os días, está aí colaborando e axudándonos na CIGA Ensino, sobre todo na área de formación, e a vos vemos vos agora na Numas, e se alguén non vai vir, simplemente decilo se queredes despois cando marchemos, porque senón sí que nos esperamos. É ás 6, danos tempo a chegar, collendo como referencia, dixemos a Numas, que está ao lado da Capitol, da Sala Capitol, collendo como referencia a Praza de Galiza, sería torcer cara a Praza de Abastos, e na primeira rúa meternos xa para baixo e esperámonos ali ás 6 e se alguén desde a casa pois está cerca de Santiago antes dixen que chovía cachón pero era así unha mentirilla de en plan de en Santiago sempre chove pero para nada creo que vai ser así asumible para irmos camiñando e nada, pois moitas grazas sí, perdoa sí, nada, comenta sí. Sí, pero non hai maneira de demostrar eso. O que, mira, vamos a ver, xa o entendemos. En primeiro lugar, non é que teña que o elemento seña non é que o elemento seña o mesmo no mundo pagán e no mundo cristián posterior, non é que o elemento non é só que o elemento seña o mesmo, senón que a práctica é prácticamente a mesma. Ti imagínate unha cousa, poño un exemplo non da auga, pero poño un exemplo de outra cousa. Ti vai a calquera romería, e verás ti como moita xente o que fai, unha das prácticas máis normais que veréis en moita xente é coller unha estampa, tocar esa estampa na imaxe, tocar esa estampa na imaxe, depois levala e guardala. Que é ese fenómeno? É un fenómeno de imaxe de contacto, clarísimo. Xa un gran etnólogo, antropólogo británico do século XIX fixo unha clasificación da maxia que aínda sigue hoxe vixente. Hai dous tipos de maxia.
ou dous tipos de pensamento máxico, se se quere. Un é o pensamento máxico que se basa no contacto, é a maxia de contacto, no sentido, se esta cousa ten unhas virtudes e eu toco algo nesa cousa, esa cousa adquire as virtudes, levo eu esa cousa e levo unha parte desas virtudes, levo as conmigo. Non sei se me explico, non? Esa é a maxia de contacto. Por esa xente toca cousas, pode tocar pañuelos, pode tocar estampas, eso é maxia, eso é maxia. É unha forma de maxia. Hai outra maxia que é imitativa, a outra que parte da idea de que o semellante provoca algo, provoca outra cousa semellante. Que, por exemplo, a práctica de que facían moitas veces as bruxas de coller un boneco, a persona que querían facer daño, cando era maxia negra, maxia de daño, maxia negra, ia facer un daño, collían unha boneca e pinchaban esa boneca. E a persona esa tiña que sufrir como se estuveran pinchando. Non sei se me explico. Esa é maxia imitativa, maxia por imitación ou por contagio. Bueno, pois cando vamos a unha romería galega, verás que moita xente hace moitísimas prácticas de maxia de contacto, pero moitísimas. Eu poño o exemplo das estampas, pero hai moitísimas outras. Tocar a mellor unha vela, ou a mellor, bueno, non tocar, pero, por exemplo, coller auga dunha fonte dun santuario para levála para casa. Eu eso teño visto no meu traballo de campo moitas veces, e sobre todo, por exemplo, a auga bendecida o sábado santo de Semana Santa, auga de levar unha botella para casa, e depois cando trona, coller, destapar a botella e botar auga por toda a casa para que non caiga ningún rayo na casa. Non caiga ningún rayo na casa. Bueno, esos son exemplos todos de maxia. Pero eso non é cristianismo, eso é paganismo. Eu nego eso. Eso sigue sendo cristianismo. Sigue sendo cristianismo, non é paganismo. É cristianismo que a veces non lle gusta aos curas, pero bueno, que lle vamos a facer? Se non lle gusta aos curas que se fastidien, pero eso é cristianismo. Home, sí, se pode, pero home, se pode partir da idea, como facían unha cousa parecida na época romana, isto é unha supervivencia da época romana. Bueno, é unha cousa que coincide ca época romana, pero había que demostrar que hai un fío conductor que os leve desde entonces a hoxe, e iso é difícil de conseguir. Pero eu que digo que poden ser cristianas, o mismo que poden ser paganas, que poden ser budistas, que poden ser do que seña. Son para os etnógrafos como eu, as cousas cobran significado. Eu son máis funcionalista en eso que outra cousa. máis que das experiencias son máis, admita algunha supervivencia, son máis funcionalistas. As cousas cobran significado pleno no seu momento, no momento en que se realizan. A cousa cobra significado pleno no século, a principios do século XXI, cando un está na romería do Corpiño, ou cando un está na romería de Santa Marta de Ribarteme, ou cando está na romería de Santa María da Cabeza de Cacheiras. Digo iso porque foi a última na que estuve. En ese momento, en ese contexto concreto, cando cobran significado. Despois, puderon ter significados moi parecidos no pasado, de acordo? En outros contextos de cultura, en outros contextos de civilización, pero cando cobran pleno significado é nese momento. E, ademais, usted fala hai que falar ca xente, non só ver o que fai a xente, hai que falar con ele. E entón, case o mesmo, con matices, con matices. Sí. Aí pode vir, si... Por iso eu moitas veces distingo, nos meus escritos, fixeno máis dunha vez, distingo entre racialismo e racismo. Racialismo é o
constatar o feito de que hai seres humanos que teñen uns trazos diferentes uns de outros, sin pretender sacar deso outras conclusións de tipo opresivo ou dominante, non? E aí despois o racista. O racialismo pode chegar a ser racista, pero pode non chegar a ser racista. Non sei se me explico ben o que digo. Pode ser, non chega que ser racista. Entón, claro. Como toda teoría de nation building, bueno, que aplico yo de nation building, de stocking, como dicen antes, pero facendo a advertencia de que tampouco hai que chegar, se pode defender o feito diferencial galego sin necesidade de chegar a ser nacionalista galego. Non sei se me explico. Pode quedar un en estadios anteriores, ¿no? En estadios prenacionalistas ou protonacionalistas, ¿no? Pero bueno, sí, realmente Stocking dice eso, dice, chama en xeral todo teoría da nation building, ¿no? Pero bueno, os regionalistas galegos do século XIX tamén distinguía Alfredo Brañas, por exemplo, distinguía o feito do diferencial galego, porque a un nivel non de nacionalismo, igual, entón, sí, igual, sí. Sin lugar a dudas. Seguro que consultando a bibliografía tamén tiraremos algo máis de... Eles poden sacar as súas propias conclusións. Nada, pois moitas grazas aos da casa e nada, até logo. Nós pois vémonos agora na Numas. Non sei se hai alguén que vai ter que